BNG e PSOE defenderonse argumentando que o investimento este ano vai ser histórico, con máis de 6 millóns de euros e adaptado ás necesidades sociais. Non son os presupostos que máis nos gustaría a nós, non nos gustarían os presupostos moitísimo máis ambiciosos, moitísimo máis inversores, e evidentemente ter unha capacidade de recadación e a capacidade de inversión que dará moito mellor resposta ao que o degar dos cidadanos dos presupostos. Pero, como vostede recordaba, palabras miñas, as favas son as que hai. Mentras a concelleira de Facenda tachou a emenda do PP de chapuza. Contra o final da sesión, López Campos volveu insistir nas súas argumentacións con gráficos e tábuas na man. Antes, Otero Espiño acusouno de apátrida por non levar aínda ningunha proposta ao Parlamento en beneficio de Astrada. O voceiro popular contestoulle dicindo que semella que o goberno empeza a ter medo da xestión da oposición, por iso atacan a súa persoa. E a parte máis tranquila do pleno, a toma da posesión de Belén Louzao como nova concelleira socialista en substitución de Manuel Loureiro.